Sí, escoítome perfectamente. A ver. No. Non me escoitas. Entón rompiste esto. No, a ver que pasou. Rompiste esto. No, tes razón, que Xa, un minuto funcionaba? Sí. Bueno, pues traemos outro. Vale. Bueno, está... Espera. Está gustando. Hola. Sí. Menos mal que somos Bueno. os técnicos, Menos mal que somos técnicos. Bueno, estamos aquí con Roberto, con Francisco, con Fran. E nada, imos falar un poquiño deste aniversario, Roberto. Vale, estamos aquí para... Mira que vendamos os tres. Sigo sin escoitarme. Sí. Ah, vale. Aí estamos. Sí. Digo que vendamos os tres aquí ahora porque Quack FM nace no ano 96 logo dunha participación de casi un ano en Radio Culleredo. Un programa universitario que nace por aquel entón, que se chama AP de Campus, no que unha serie de tolos universitarios que queríamos facer radio, atopamos un oco aí, Radio Culleredo nos presta unha hora semanal e a partir de aí desenvolvemos todo o que queríamos tratar de información universitaria. Eso pareceunos, era unha maravilla, pero pareceunos pouco. E además tuvemos a idea de decir, por que a Universidade da Coruña non ten unha emisora de radio? Eu tamén me movera por aí facendo fotos para o clube deportivo e chegar ao norte de Portugal e vin unha universidade que tiña un coche, unidade móvil da universidade, do seu estudio de radio, e decía eu, hombre, a Universidade da Coruña ten que ter unha emisora de radio. E propuxémolo a través das vías correspondentes ao vicerrector de turno, e o vicerrector dixo que collía o expediente, meteu ali nun caixón e nos dixo textualmente ide a pedir un crédito a un banco. Supoño que despois de 30 anos e de feito é así, a universidade nos quere moito, somos parte da universidade, como non o vamos a ser, pero aquel entón nos dixemos, ai sí, non o queredes, pois montamos unha asociación. E como asociación universitaria, pois botamos adiante coa locura dun técnico tamén que eu creo que compramos 1 millón de pesetas en material técnico Desde entonces e tardou ben en cobrar porque claro, nós íbamos co nombre da universidade por diante pero non tiñamos un peso, éramos 4 rapaces daquela igual 10 nun grupo asociativo e xurdiu de aí, nace aí Quack FM e mira, hoxe fai 30 anos dese proxecto. Bueno, AP de Campus, decías ti. Sí. Que había dentro de a xente que ia a Radio Culleredo, a ese programa, que vos movía, que gusaniño corría por dentro, para que necesitásedes sacar todo eso mira, fora? daquela na universidade funcionaba un departamento que se chamaba Club de Prensa e Club de Cine e Vídeo. E o Club de Prensa tiña unhas colaboracións en xa emisoras da cidade, como podía ser a Cadena Ser e en Radio Voz. E iban só 2 personas cada semana. E a nos parecíanos, e encima eran 5 minutos, sabes o que é o tempo na radio, Fran, e participaba moi poquinha xente. Nos queríamos que moita máis xente participara. O feito de que Radio Culleredo nos abrise as portas e nos dese 1 hora semanal, nos nesa hora pues traíamos a montón de xente. As noticias que pasaban, os clubes deportivos, xa che digo, era un programa río no que 5 personas facíamos o programa e aínda aí sí, entrevistábamos e tiñamos seccións e eso pues, nos deu esa intención de decir por que non pode facer radio máis xente e o feito eso que nos tiraba moito de que a universidade tuvese un fío propio para facer radio, non? En que momento conseguides pues que vos crean que tendes capacidade radiofónica? Mira, e vos que asignan ou vos deixan ou vos ceden un local? Creo que o local foi unha historia particular porque eu quero pensar que houve leas internas entre ramas políticas da universidade. Nós, despois daquela resposta do vicerrectorado, pois fomos tocando portas a moitas facultades. Nós queríamos estar en Económicas, que era a zona máis alta do campus, e aí daquela estaba Antonio Erias, que foi candidato a alcalde, foi guerra política con Xosé Luis Meilán. Entonces foi Antonio Erias o que nos dixo, deixo vos eu un local. O sitio era macanudo porque era a parte máis alta do campus e nos deixou un local pequeniño no que puxemos ali o dipolo no tellado e a partir de aí xa dixemos, temos unha radio. Tiñamos unha porta de cada lado ao medio do pasillo e un dipolo que emitía e a partir de aí nós tiñamos unha emisora. Despois, como che decía, a universidade, pues, home, foi vendo que ano a ano
seguimos sendo a actividade que máis xente participa na universidade. Hai actividades moi puntuais e actividades de moita xente que se fan puntuales, pero nós facemos un 24/7. Nos estamos emitindo todo o tempo e na maioría dos casos con xente universitaria participando na emisora. E por que se necesita unha emisora tan cercana un pouco o que pasa na cidadanía? Por que? Pois mira, eu creo que Cuac ten a curiosidade de que pode participar todo o mundo sempre que se cumplan 3 normas moi básicas que son non meterse con política, non meterse con religión e non ofender a ninguén a través dos micros. A partir de aí... De fútbol sí. De fútbol podese falar e moito. No, pero o que che digo son os 3 grandes temas do como país. Non somos unha emisora ao uso, senón que somos a parte que che permite emitir a túa hora, entonces non hai unha dirección de emisión, non hai un reglamentamento interno que diga tes que falar desto ou desto outro. Ti tes a túa hora, vas ali, fas a túa hora, e se na hora seguinte tes a mala sorte de que o que ven despois é malísimo, pois a audiencia cortará. Pero se tes a sorte de que te precede un programa bon, pois seguramente xa tes enganchado a alguén máis. É verdade que sempre decíamos, ti podes coller a túa hora e poñer un pitido toda a hora. No momento que ti eres socio da asociación e pagas o correspondente patrocinio, a partir de aí ti podes facer a túa hora. Home, facer un pitido non deixa de ser ir en contra dunha emisora de radio, non? Pero é unha forma exagerada de dicilo. Entón, claro... E de expresarse tamén. Sí, evidentemente, ti podes te expresar da maneira que queiras. Entonces, sí é verdade que no principio moitos participaban da intención de facer un pouco de guerrilla, de facer en contra de universidade, de profesores, pero a partir de aí xa se foi tendendo a cada un facía un programa de literatura, outro facía de deportes, o que me decías. Hubo moita temática. E a evolución da emisora dende o que foi eses principios ata hoxe, como a calificas? Eu creo que a evolución, a parte máis importante, no momento que nos convertimos nunha radio comunitaria, que non só somos unha radio universitaria, senón que pasamos a ser unha radio que depende na universidade, porque estamos nun sitio que nos cede a universidade, pero que pasamos a ser unha emisora comunitaria, a emisora comunitaria da Coruña, e aí empezan a participar outras asociacións que tamén queren falar a través deste medio, e moita xente xa de outros eidos da cidade da Coruña e dos alrededores participa da emisión de Cuac FM. Lograstes hai uns anos un fito importante que foi gañar esa batalla, non? De poder ter a vosa FM, sí. De poder emitir a batalla legal. A batalla legal, exactamente. Porque, bueno, estuvestes aí, non? Nun claro, tris de non poder seguir emitindo en FM. Nós desde o minuto 1 sempre dixemos que queríamos emitir legalmente. O feito de que non se desenvolva unha lei que permita que as emisoras comunitarias teñan a súa licencia non quería dicir que nós quixésemos ser piratas. Nós non queríamos ser unha emisora pirata, queríamos ser unha emisora legal, con noso número na FM legal. Que pasa? Que no momento que emites ilegalmente podente cerrar. A nosa Dirección Xeral de Telecomunicación nos dixo, mentras non haxa ningún problema, poñedevos aí. Pero hai 2 días cerrábamos unha emisora por denuncias de calquera outro que se vexa perjudicado, non? Entón, nós creo que non perjudicamos nunca a nadie no 103.4, emitimos co máximo que nos permite a lei, se estuvese desenvolvida a lei, non, porque claro... Gústame esa frase. Sí, porque... O que nos permite a lei se estivera desenvolvida. Tú tes un megavatio para emitir, emites con un megavatio, pero hai xente que emite con 5 ou 10, entonces oprime a banda da FM e come os do lado. Entonces, nós nunca fixemos nada que fose eso, ilegal, sempre pedindo a nosa licencia. Entón, claro, a Xunta nun momento determinado dice que temos que deixar de emitir na frecuencia modulada porque non temos permiso. E nós viñamos de moitos anos pois facendo todo ben, dicindo que non temos o permiso porque precisamente a Xunta de Galicia non desenvolve a normativa correspondente, e a partir de aí pois tuvemos que litigar pola vía de contratar un abogado, evidentemente, sí. E tuvemos a sorte de que o abogado era bon e que tiñamos tamén detrás a normativa legal. E a desa razón. Claro, sí, xusto. Foi a razón a que a sorte legal tamén. Claro. E a sorte legal, claro, sí. E ganamos a Xunta. Foi un David contra Goliat.
Bueno, e isto que permite? Porque isto abre a porta a que vaya a haber máis casos de radios, de emisoras que podan sair adiante, non? Bueno, como che decía, creo que somos os máis legales dos ilegales. Esa tamén foi unha norma que dixemos unha vez, foi unha frase que nos saliu, porque é verdade que na parrilla da frecuencia modulada hai moita ilegalidade, incluso dentro de entidades que consideramos que nos parece que son empresas públicas e privadas legales. A nos mires, No. As municipales evidentemente por lei teñen o seu dereito a emitir directamente, pero despois hai moita xente que está aí emitindo de maneira moi ilegal. Entón, a noso feito de que a lei nos diga que podemos seguir na FM é simplemente a continuidade na FM, non quere dicir que mañán teñamos unha licencia. Seguimos pelexamos moito a nivel estatal, formamos parte da rede española de emisoras comunitarias e entonces estamos intentando que se desenvolva a normativa en todas as comunidades autónomas tamén. Contanos un poquinho como está sendo este 30 aniversario, que estades facendo? Estamos facendo moitas cousas. O ano naceu, ou empezou, coa presentación do libro. Presentamos o libro, creo que foi o 30 ou 31 de decembro. Entonces esa presentación, bueno, o feito de facer un libro para nós xa era unha tolemia. Fixemos no 25 un documental que se estreaba no Teatro Colón e agora dixemos, temos que facer un libro. Decimos de broma moitas veces nas asambleas que é o seguinte, unha serie, non? Porque claro, casi se nos ocurre unha cousa e botámola adiante. Entonces empezamos eso, con eso. Temos como todos os anos o concurso de maquetas que se vai desenvolver agora nestes meses. Temos unha celebración interna que facemos todos os anos que se chama os Osquaks e que este ano, en vez de facelo nun local, que é un local que nos quere maravillosamente porque nos recibe todos os anos, este ano vamos a facer na Fundación, na sede da Fundación, que é un sitio grande, xa vamos a facer unha cousa grande e bueno, desenvolvendo actividades, concertos, todo o que ten que ver con unha festividade grande como pode ser o 30 aniversario. Pero que 30 anos dan para moito. Eu hai pouquiño estaba na radio e nos contaban un montón de cousas. A min particularmente me afecta máis porque eu fui un membro fundador, entón os 30 anos os levo en riba. Cando montamos aquelo eu estaba na universidade e hoxe, pois bueno, xa teño unha idade, me gusta moito isto, xa sabedes. Pero non sigues na universidade, non? Vos o sabedes. No, sigo facendo radio en Cuac, que é verdade que tuve anos nos que deixei de facer radio detrás do micro, participei moito na asociación, entón anos nos que deixei un poquinho Cuac de lado. Para min Cuac sempre vai a ser un fillo meu, porque foi meu e deses 5 ou 6 que montamos a primeira asociación. Pero se o deixei durante unha temporada, volvín a recuncar cando o Cei Ría do Burgo, neste caso Vicente, dice que quere montar unha emisora de radio no cole e eu digo, pois teño unha pequena experiencia, mandolle un correo e lle digo, non sei se che vale isto, que fixemos unha emisora a 4 tolos na universidade e despois de eso, pois mira, levamos ahora, se non me equivoco, 10 anos na que montamos Radio Ría do Burgo, que me encanta ese nombre, roubamos yo a alguén, seguro, ou por lo menos a Radio da Ría, Radio Ría do Burgo, a nosa radio. Non sei se Radio Culleredo ten un eslogan tan chulo como ese. E anda por aí a nena que o grabou. Pasou antes por aí. Sí. Entonces, pois che digo, a min a radio me gusta moito dende sempre e hoxe sigo desenvolvendo. E, por certo, a la que falas de radio do colexio, hai que mirar para ti, hai que mirar para Vicente, para os dous, porque estades a criar un viveiro, unha canteira de nenas e nenos interesados en facer radio, en facer programas. Como no seu día pasa con Cuac FM, que eu conozco moita xente que é moi activa en podcast ou así, pero que mamaron de Cuac FM e siguen, bueno, pois eu ainda sigo colaborando tal. Sí. É curioso canta xente en 30 anos conoce Cuac FM, ou porque fixo un programa, ou porque alguén da súa familia ou algún amigo facía un programa, sí. Porque moitas veces a mí me dicen, conoces a fulanito que estuvo en Cuac FM, e digo, hombre, en 30 anos eu non podo conocer a todo o mundo, porque se fixeron moitísimos programas e moita xente, como di Vicente, pasou por ali e hoxe está facendo outras cousas e con moito nivel, periodistas incluso. Podía che poñer o exemplo de Teba Chacón, que está ahora na cadena SER e que empezou ali tamén facendo radio, o Zapping, Antón Lezcano e toda esta xente. E por onde vai a cousa? Que futuro lle ves?
as radios comunitarias e a expresión da xente a través Mira, que das emisoras. me preguntes de futuro despois de 30 anos, que vote outros 30. Porque claro, no primeiros 10 dices ti, bueno, pues xa pasaron 10 anos, xa é unha maravilla para un proxecto dese tipo. Pasan enseguida. Pero facer 30 anos xa quere dicir que está consolidado, ou que entendo eu que está consolidado. Se non é dunha forma e doutra, unha vez un tempo entrará máis xente nova, outro tempo xente non tan nova. Nós temos xente que fai radio dende 16 anos casi hasta 90 anos, Eu non? xa non falo tanto de vos, que está claro que Quack Claro. ten un marchamo, unha inercia. Non quero dicir inercia porque a inercia parece que é como algo que se deixa, pero ten digamos unha velocidade de cruceiro que non vai baixar, non? Pero como ves o futuro de outras iniciativas, e aí entra un pouco o que decías, a batalla que sigue, Sí. para que poda haber máis Quacks FM. Bueno, é complicado tamén, porque nós votamos técnicamente, hoxe pode facer radio casi calquera. É verdad que seguramente non tes que desenvolver tanto diñeiro como desenvolvemos nós, pero hoxe as novas tecnoloxías tamén tiran moito para xente que xa non se mete na FM. Eu creo que a FM estamos escoitando casi sempre nos coches, ata que os coches cambien ese formato e poñan outro, porque eu creo que casi moita xente na casa xa non ten un reproductor de frecuencia modulada. No momento que se digitalice todo, porque a fase está en desenvolvemento, o Ministerio vai a terminar por digitalizar a radio, e estaremos todos en formato digital, que seguramente xa non se escoitará en transistores, senón que vas a escoitar no teu móvil ou no teu De feito, portátil. eu escoito no coche, Claro. xa escoito en formato... Home, evidentemente nós tamén emitimos digital. en internet. Cando falabas dese momento no que perdemos a FM, para nós non era tanto pola xente que podía deixar de escoitarnos pola FM, porque xa nos escoitaban por internet, sino como loitar por eso. Sí, Por eso que tiñamos que era emitir na frecuencia modulada. Exacto. Evidentemente non se facemos ahora nós ou calquera emisora, se fai un análise de canta xente lle está a escoitar pola FM, seguramente é pouca. Pero claro, toda a distribución que se fai a través de internet dá para moito público e de moi lonxe tamén. Pois sí. Vamos a deixalo aquí. Sí, grazas pola entrevista. No, Estou moi cómodo no vosso programa. Vou volver para ali, que é onde me toca estar. Pois seguimos. Sí, Roberto. E disfrutando do día, porque tiñamos medo de que chovera, e mira. No, queríamos que contaras porque, bueno, para nós Quack estános, bueno, Quack é Sí. historia viva da radio aquí na comarca. da comarca de toda a Sí, Coruña. unha parte exacto. importante Como para che mí. dicía antes, os tres proxectos están tan hilados por eso, por amizades e por xente que colaboramos un día nunha casa e outro día noutra, que me parece que facemos hoxe aquí unha Bonito, é unha bonito. foto bonita. Sí. Radio Ría do Burgo, Radio Culleredo E Quack FM. Maravilloso. Que máis Moitas pode grazas. pedir? Gracias a vos. Graciñas.